Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? A concelleira socialista Mercedes Rosón deixa o Pazo de Raxoi. Anunciaba hoxe esa decisión, logo de perder as primarias que se celebraron o domingo, en as que Paco Reyes foi elixido maioritariamente polos militantes da agrupación socialista de Santiago para ser o candidato á alcaldía nas vindeiras eleccións municipais. Falaremos hoxe, por suposto, desa dimisión que nos anunciaba Mercedes Rosón, tamén do panorama político que nos debuxan as enquisas a falta de 6 meses escasos para eses comicios e do que din as enquisas que pode dar de sí o efecto Podemos. Bueno, e hoxe continúan as investigacións sobre a monumental refrega do domingo en Madrid, na que faleceu un siareiro do Deportivo da Coruña. Ante a presión social e mediática, Depor e Atlético anunciaban hoxe medidas. O Deportivo pechará durante 2 partidos as bancadas onde se sentan os Riazor Blues, e o club madrileño máis contundente anunciaba hoxe a expulsión do fronte atlético do Estadio Vicente Calderón. Bueno, o ministro do Interior di que se investiga se houve algún fallo antes desa pelexa, pero en todo caso cree que é injusto poñer o foco na policía e non nos violentos. Falaremos, por suposto, desa cuestión que é tema do día e que nos ten a todos certamente moi preocupados, e estamos nunha xornada que nos deixa tamén datos do paro, datos que a nivel estatal son os mellores nun mes de novembro dende hai 18 anos, 14.700 desempregados menos. Sen embargo, a nivel galego, 4.600 parados máis. Galicia foi a segunda comunidade na que máis subiu o paro o mes pasado. Teño que respirar antes de saudar aos convidados de hoxe. Están connosco a xornalista María Méndez. Que tal, María? Moi ben, benvida hoxe a resfriada, ca gorxa tocada. Como media ciudadanía. Así que sen forzala, ou por menos intentalo. E saudamos tamén os profesores da USC. Xaime Barreiro, que tal, Xaime? Boas tardes, coa voz un pouco máis enteira que María. Parece que sí. E Alba Nogueira. Alba, benvida tamén. Eu camiña voz cantarina. Bueno, pois temos, sabedes, moitos temas e empezamos, como sempre, por Compostela, e hoxe con noticia de alcance e para min inesperada, non? A dimisión anunciada por Mercedes Rosón, concelleira do Partido Socialista, que se medía o domingo nas urnas con Paco Reyes nesas primarias para elixir candidato á alcaldía. Hai apenas unha semana tiñámos os dous aquí debatindo, confrontando os seus proxectos, un programa certamente moi interesante. Hoxe anunciaba que deixa o Pazo de Raxoi. O primeiro, se vos parece, escoitamos como ela o explicaba e logo xa comentamos. Obviamente, representamos dous proxectos absolutamente diferentes e creo que neste momento a miña mellor aportación ao Partido Socialista é deixar o espacio libre para que se exprese o proxecto de Francisco Reyes. A partir de hoxe, pasarei a ser o que son, unha militante de base do Partido Socialista que ten vocación de transformar o partido desde dentro para buscar a complicidade coa cidadanía. E, polo tanto, non renuncio a seguir na política, senón que teño toda a vontade de seguir a facer política dentro do Partido Socialista de Compostela e cos mesmos compañeiros e compañeiras cos que teño chegado ata aquí. Bueno, pois seguirá no Partido Socialista na agrupación de Santiago, pero deixa o Pazo de Raxoi. Dicía eu, para min, decisión inesperada, non sei para vos, nos sorprendía así tamén, a ti, María, tamén. Bueno, a min pareceme que sí, porque eu supoño que non tanto eu, sino como calquer militante nestes momentos do Partido Socialista apostaría porque se mantería hasta as próximas eleccións, non?
o feito de haberse presentado unhas primarias e non gañar non ten a obriga de abandonar. Parece como que solamente estaba na carreira para ser victoriosa, non? E se non é así, abandona. Ela xustifica de que non ten o mesmo proxecto que o seu contrincante gañador das primarias, Paco Reyes, e, por tanto, exclúyese. Bueno, paréceme que o proceder dos partidos debería ser outros, non? Ou seja, máis agora que nunca, pois, apuntalar os que gañan e tratar un pouco de superar as próximas eleccións, pero a veces dame a impresión que a política cae moito nos personalismos máis que nos obxectivos xerais. Alba, estamos tamén, supoño, ante unha consecuencia desas tensións que xeran as primarias, non? Normalmente, vemos que sí. Sí, eu creo que é un proceso complicado e que eu creo que a maior parte dos partidos aínda parece que non están especialmente entrenados e especialmente eu creo que cando se producen tan pegados aos períodos electorais eu creo que a tensión se acrecenta e dá menos tempo a restablecer o mellor as pontes. De todos os xeitos, eu non me extraña especialmente tampouco esta dimisión, porque visto como foi todo o proceso de primarias en Santiago, eu creo que o partido, de feito, dá a sensación que o PSOE está partido en dous, pero con unha fractura grave. É dicir, que o proceso de afiliación masiva de militantes, a propia fractura dentro do grupo municipal, pois dá a sensación de que fai complicado a convivencia pois con un mínimo de afabilidade nos meses que restan de aquí ás eleccións municipais, e eu supoño que é o que explica un pouco esta dimisión, non? Xaime, o partido das túas amores e das túas dores, está, ti crees, como di Alba, neste momento, pois, con esa división que sí que parecía? Non é tanta cosa, ainda que isto das primarias leva en sí unha especie de risco de división, non hai unha división tan grande vista desde dentro, mellor desde fora. Pero, home, a mí sorprendeume a noticia de hoxe tamén. E creo que, en primeiro lugar, probablemente este é o momento de darlle unha palmada de cariño a Mercedes e non de decirlle ninguna outra cousa, pero, con todo, gustaríame decirlle que esta decisión de hoxe era innecesaria. Innecesaria para ela e innecesaria para o partido. O partido no que militamos os dous e onde compartimos os dous o obxectivo de velo renovado para servir mellor á cidadanía. E eu son dos que pensa que os 500 militantes que votaron o domingo serán 500 activistas na campaña electoral municipal do partido e que ao celebrar unhas campañas, unhas eleccións primarias e ter votos diferentes para proxectos, eu non creo que sean radicalmente diferentes, proxectos matizadamente diferentes dentro dun só proxecto que é o Partido Socialista. Pero non creo que as votacións a favor ou en contra que un reciba podan ser un argumento políticamente sostible para participar ou non participar, para implicarse ou non implicarse, para sentirse ilusionado ou non sentirse ilusionado coa militancia nun partido político. A experiencia das primarias pode ser extraordinaria, extraordinariamente boa para o partido, pero non así. Por iso non me gusta moito a... Pero de todos os xeitos, o que comentaba antes Alba, con que provócase unha especie de enorme ruptura interna nos partidos, e digo eu, que pasa? Non existe democracia interna nos partidos? Ou seja, que haya opinións diferentes, que haya moitos proxectos, formas de ver as cousas diferentes, plantexamentos, eso enriquece o partido. O que pasa que estamos casi a pensar que o pensamento único é o que ten que primar nos diferentes partidos políticos, non? Entón, claro, cando hai algún tipo de discrepancia parece que xa se establece algún tipo de fisura insalvable, cando non debería ser así. Non debería ser así. O mesmo proceso de primarias é un intento do Partido Socialista por buscar esas vías de que a vida interna no partido abandone rutinas e inercias pasadas. Pero quizá puxeches o acento, hai un anaquiño de que son procesos que aínda os partidos aí non están maduros para soportarlos. Temos que acostumbrarnos de que se votamos nunhas primarias dentro dun partido político non votamos contra ninguén. É unha cuestión fundamental. Eu non vou decir a quen votei,
pero non me sinto en absoluto perdedor da votación do domingo. Bueno, que houve unha altísima participación nas de Santiago e nas que se celebraron noutras moi alta participación, localidades e iso é o que pode ser útil para unha renovación interna do partido, así, o partido que vamos a trasladar unha dinámica pois similar a que sucede do partido para fora, unos ganan, outros pierden, unos constituyen unha minoría e os outros la atacan porque son... Bueno, entonces estamos perdendo tempo, non é para eso para o que se imaginan as primarias, senón para o que di María, para darlle vida interna ao debate político. Por certo, dentro dun partido político, eu sei que as maiorías teñen mala imaxen, e que as minorías sempre lle resulta fácil decir es que yo soy la maioría e soy el asoballado. Bueno, non é verdade, unha minoría non ten por que ser ninguén asoballado, pois costaráche máis traballo para traballar que as maiorías, pero que tes que manter a integreza nas túas propias ideas, sean maioritarias ou sean minoritarias, son as túas, non? Bueno, pois eso que pode pasar nunhas primarias, podese discutir todas esas ideas, pode resultar un o elexido e outro non, pero todos forman parte dun proxecto político que está a búsqueda dunha madurez e dunha renovación que hai que conseguila pois pouco a pouco, non? Sería no mundo ideal ese. Bueno, a ver, Alba. Eu creo que, con respecto ao que decía antes María, é dicir, falar de un pouco de que entón é que non hai vida participativa ou democracia interna nos partidos. Eu creo que depende dos partidos e depende como funcionen. Eu creo que hai... Pero se se plantexa un debate interno, se hai unha fractura insalvable... No, pero vamos a ver, eu creo que a vida participativa ou democrática dos partidos se traduce, eu creo que non son as primarias, hai moitas cuestións que o determinan. Por exemplo, eu creo que a antiparticipación é que designe os candidatos o dedo máxico de Rajoy ou de Feijóo nos procesos electorais. Eso é a antidemocracia, a antiparticipación. Aínda que acerte máis, non? Bueno, depende, ou aínda que use o cheque como usa Baltar en Ourense, parece, para fichar alcaldes alleos, non? Pero, bueno, eu creo que eso non é... Ahora, hai outras formas de facer a vida participativa. Por exemplo, Mercedes Rosón poñía como exemplo ao proceso de asambleas abertas que realizara o BNG, onde digamos, para chegar a esa lista municipal e para chegar ao programa municipal se convoca non só a militantes, sino a non militantes nun aula da universidade, de maneira pois, que tes outra dinámica. Por exemplo, en cuestións organizativas e a participación e a democracia e atender ao da minoría que decías ti, pois se consigue se tes sistemas de elección que non sexan de todo ou nada. A antítese o que acaba de facer Podemos, dicir, si gano toda a dirección para min, si perdo non, o que fixo a Nova igualmente, non? Teño case a organización a mitade, pero resulta que na executiva ou na dirección, ou como se chame, pois solo están os dun bando. Entón eu creo que hai cuestións da forma de organizarse dos partidos que permiten máis esa participación, que permiten integrar minorías e outras que menos. Os procesos de primarias eu creo que sí que son interesantes, chámese ya así, chámese procesos, digamos, de que o regulamento confronta candidaturas, pero tamén teñen riscos, claro que sí. Teñen ese risco de unha competencia moi exacerbada nun momento dado e que o mellor... Pero hai bastante perversión na lenguaxe que estás a utilizar, Alba, porque ti estás a falar de representacións nas élites ou nas organigramas dos partidos políticos. Por tanto, ao final, o que se converte o partido político é un xogo de negociación de persoas, non de ideas, non de proxectos, non de incorporar e debatir, sino imos a negociar que o estamento superior, ou sea, os dirixentes sexan dun bando de outro para ter unha certa ecuanimidade e ter contento a todo o mundo. Eu creo que non se trata disso. No, pero que eu non falo en absoluto deso. Digo porque, por exemplo, Mercedes Rosón aí di que o seu proxecto é absolutamente distante ao que presentou o outro candidato e, por tanto, ela séntese excluída. Claro, exactamente. Pensar que pode darse unha situación dese tipo dentro dun partido político, é dicir, que non poden ser tan distantes cando compartides carne de militancia, que implican, entre outras cousas, a asunción de certo tipo de programas, principios... En proxectos para a cidade enténdese que non está aí a diferencia. Non está aí a diferencia. Entendo que non. Logo, hai outra cosa aínda que parezca mentira, os líderes das maiorías ás veces poden ser intelixentes tamén. Outra cosa é que chegado este momento como isto de hoxe, un dirixente que encabeza unha maioría orgánica teña tamén a intelixencia e a flexibilidade como para non constituir un grupo de adeptos tipo ovella,
sino un grupo de activistas tipo militantes, aínda que haxa que discutir e que haxa matices nas ideas e hasta que haxa discrepancias. Claro, a Susana pon a cara dicindo eso non existe moito, pero existen algunhas cousas dese tipo, e desde logo unha das experiencias largas que tivemos cos partidos políticos nos últimos moitos anos, e que seguimos tendo, pois cos dous exemplos que puxo Alba, por exemplo, pois como elixen os diputados os candidatos no Partido Popular ou como elixen a executiva en Podemos. Ese tipo de actitudes son as que poñen en evidencia as inercias que hai que quebrar, porque senón o partido sí que se presenta como unha casta orgánicamente cerrada á ciudadanía, non vaya a ser que venga un ciudadano que piense e nos toque las narices. Claro, eso é precisamente o que hai que romper. Para eso as primarias poden valer. Pode plantearse como un partido unido, pero sin embargo que tuvo un debate interno. Sí, pode darse. Es máis romántico que mi inteligente líder. Bueno, non te esquedas que xa que xa houbo no seu día un vicepresidente moi importante neste país que dixo o que se mova da foto non sai. Evidentemente, esa capacidade de aglutinar o partido foi o que lle facilitou levar moitos anos ganando as eleccións. Exactamente. Esa frase podo decirche que nunca vin no PSOE tantos miles de tíos que salían nas fotos. Movidos, sí, pero salieron. Non nesa época. A ver, Alba. Algún día contoche como pasaban as cousas. A cuestión é que un partido funcione de forma unitaria, ou no sentido de forma, máis que unitaria, de forma leal, con un comportamento leal dos seus membros, esa é a cuestión. Non significa que haxa ausencia de debate. Entonces, en Santiago temos 3 candidaturas ou 4 candidaturas con candidatos presentados feitas as eleccións de forma diversa. Agustín Hernández tocou unha Man de Deus, entón Feijóo dice e é así, e arreando. No caso do PSOE escolle un sistema de primarias, no caso do BNG había un regulamento que favorecía, no fondo en primarias, favorecía a presentación de dúas candidaturas, solo se presentou unha, funciona tal, pero hai participación de non militantes, ou no caso de Compromiso houve primarias. Entón, bueno, abertas, primarias abertas, non? Sí, bueno, pero que era o mismo que as asambleas abertas do bloque, que hai non militantes que participan na toma de decisión da candidatura, non? Entón, digo por contrapoñelas coas do PSOE, non? Habría que saber, claro, non saberemos, efectivamente, non, que teria sucedido no Partido Socialista se as primarias foran tamén abertas a simpatizantes, non? Ese debate témolo aberto aínda, non dou por cerrado que no futuro sean dunha maneira ou doutra. A ver, Alba, perdón, que non quería cortarte. Pois xa perdemos. Bueno, pero decías ti, retomo eu, decías ti que hai 4 candidatos confirmados, efectivamente, Agustín Hernández, Paco Reyes, Xosé Antón López, Rubén Cela, veremos que pasa ca Marea Compostela aberta, que pasa ca xente de Ague, que pasa ca xente de Podemos, aínda que Podemos como marca non estará nesas municipais. Bueno, hoxe falaba o alcalde de Santiago, preguntábanlle, por suposto, pois, que opinaba da elección de Paco Reyes como candidato socialista, e ele dicía, pois, o que se di cando non se quere dicir nada, non? Pois moita sorte no persoal, non no político. Xa tiven ocasión de felicitar a Francisco Reyes o domingo pola noite. Dende o primeiro día dixen que non valoraba os asuntos de outras forzas políticas e, polo tanto, vou facer o mismo no tema persoal, na súa vida persoal. Desexo a Paco Reyes o millor, lóxicamente espero que políticamente non acade o seu objetivo, lóxicamente. Bueno, pois aí estaban as palabras de Agustín Hernández. Moi brevemente, como vedes a situación, o panorama en Santiago, supoño que como a min moi aberto, non? Quer dizer, porque faltan cousas por definir, bueno, pois non se prevé así, non se ve nada con claridade, a lo menos eu. Vos, a ver, rapidamente. Alba. Bueno, Eso da profecía, sendo economista, un pouco arriscado, dedicarse a facer profecía. Eu non o vexo tan aberto como o ve a xente. Creo que hai incluso máis preocupación entre os membros dos partidos políticos que entre os votantes para chegar a esas cosas. Pero, home, é obvio que vai a ser movidillo a campaña, vai a ser movidillo o resultado e teremos que facer acopio de intelixencia para resolver esa situación, especialmente as esquerdas, que son as que máis amenazadas poden estar con estas cousas. Bueno, eu
Ademais, as enquisas que se están facendo son un tanto confusas, porque, claro, pregúntase nas enquisas por un señor que todavía no está ni ha sido recibido, ni se sabe cómo se llama, y además dijo que no venía. Pero, sin embargo, está encuestado y te dicen, y a este le vamos a dar 3, pero ¿para qué? Si no los quiero, que sí, que te da unha enquisa un pouco confusa. Eu, que teño unha gran esperanza de que esas cousas que se chamen mareas non sean augas sacudidas, senón augas fructíferas. Espero que aí se produzca en todo ese mundo un proceso de asentamento, de debate político, que vaya sustituindo paseniñamente o mero testimonialismo, a estética pronunciativa con que algúns gardan polo feito de asumir que se están comprometendo diante dunha ciudadanía que ten intereses diversos, a veces incluso contrapostos, e que é aí onde se xoga a definición de alternativas democráticas plurales, a veces, pero democráticas basicamente. Eu teño esperanza de que se vai acabar en algo parecido. A ver, Alba e María, vos que pensades? Imos ver. Eu, polas enquisas que houve esta mesma fin de semana, o que aparece que hai unha porcentaxe de votantes moi grandísima, enorme, casi a mitad dos votantes que non saben o que van facer. A min dame a sensación que unha parte deles van ir á abstención, é a sensación que teño. Aparentemente, sí que foi feita unha consulta con relación a Compostela Aberta e era unha porcentaxe de apoio ínfima de un 0,4%, é dicir, que non parece que eso, e aparte que os propios problemas internos que están tendo non parece que vai a ter fácil callar. Entón, a sensación que teño é que en Santiago o xogo vai estar entre os 3 partidos que están no Concello. E tamén, polo que se ve, a aposta por Agustín Hernández non é unha aposta pois que parece que lle vaya a funcionar ou que polo momento callara na sociedade, porque as enquisas tamén din que a valoración do goberno e de como se afrontou a situación é mala, máis da mitade dos votantes tiña unha percepción mala incluso dos propios votantes do Partido Popular, e eu creo que é un elemento, pois claro, que o Partido Popular parece que o alonxa bastante da maioría absoluta. Entón, pois, vamos ver que fan eses votantes indecisos en función, pois, un pouco da oferta electoral, que parece que ten máis probabilidades de ter resultados como para formar o goberno, que podería ser o PSOE e o BNG, que xa, tuveron gobernos estables na cidade durante moitas veces e que parece que poden ser os que poden aglutinar ese voto da esquerda, do nacionalismo. Desde logo no nacionalismo parece que queda só o BNG como posible forza con opcións en todos os concellos de Galicia e incluso con maioría absoluta en Pontevedra, pero no caso do Concello de Santiago parece que ese é o panorama que se dibuxa. Bueno, esa enquisada que faras só lle dá maioría absoluta de feito nas cidades o BNG en Pontevedra, non? O programa nas demais é ben distinto, non? E de baixada do PSOE e do PP en todas elas e de non, aparentemente, de non despegue das mareas tamén, porque dan resultados moi baixos en casi todas partes. Moi diversos. A ver, espera, permíteme, Xaime, que nos diga María a ver como ve. Primeiro que ese deseso que ten Xaime de que esas mareas cheguen a fraguarse en algún momento dado, a mí pareceme que daqui as eleccións que son dentro de 5 meses, moi pouco tempo, para que haya unha certa consolidación nese tipo de movimentos e plataformas cidadáns. Por tanto, a mí pareceme que non van a irrumpir no voto como se espera, e que o xogo vai a seguir estando, como ben dice Alba, nos 3 partidos en estes momentos con presencia hegemónica no Concello Compostelán. O que pasa que as miñas previsións son diferentes. A min dame a impresión, Alba, que a xente, por fortuna, todos temos pouca memoria histórica. Supoño que en 5 meses... Por fortuna, porque así olvidamos os dolores. Sí, sobre todo, fundamentalmente, porque se fixéramos todo o día recordo da historia sería bastante intolerable, pero eu entendo que en 5 meses, si máis ou menos se consolida un pouco a posición, o traballo de Agustín Hernández ao frente do Concello, eu entendo que a xente vai avaliar moitísimo máis ese último tempo, ese último tramo, que o ocurrido nos 3 anos previos. Dame a impresión de que en estes momentos, ademais da súa xestión, tamén está a debilidade da oposición en frente. O que acaba de acontecer no propio Partido Socialista, que eso sí que dá un certo resquemor na xente, non de unha aposta en firme por quen,
dado que hai unha certa fragmentación, unha certa debilidade do propio partido, supoño que nos partidos nacionalistas que agora mesmo non están no seu mellor momento. Por tanto, o único que faltaría por establecer sería o baremo de si é por maioría absoluta, pero eu coido que ganará o Partido Popular, está claro, vamos. Fago futurologia, pero dame que sí. Por maioría absoluta, non sei, pero vou decir que me gustaría que non ganara por maioría absoluta. Pois se dixo outra cousa... Por unha cuestión, claro. En todo caso, se gana por maioría absoluta, o que hai que ver é quen son os 3 primeiros para ver quen son os 3 seguintes alcaldes de Santiago, porque como vamos así coleccionando. É que o precedente de que en 5 meses somos capaces de levantar unha vergüenza de 3 años, que a política se poda facer desa maneira, é absolutamente decepcionante. Eso sí que para borrarse. Eso sí que para borrarse un pouco. O Partido Popular, especialmente en Santiago, merece un castigo electoral. Ganou no pulso. E a apreciación dos votantes populares, que decir que a cuestión é que non é unha apreciación dos votantes da oposición, sino que dentro dos propios... Estou falando polas conversas múltiples e por suerte María tamén as terá, non? E moi bons amigos do Partido Popular. María tamén terá as súas conversas, non? E eu creo que as cousas en política merecen ser depuradas por unha cuestión, para que non creen a sensación de impunidade ante os errores ou ante as trampas. E ademais, agora, últimamente, que estamos vendo tantas cousas en Galicia e fora de Galicia, de personalidades que se derrumban e se volven a derrumbar e se erguen precisamente porque foron capaces de manter durante anos unha especie de trampilla pola que se entraba e salía eu creo que esa é unha das cousas que hai que parar. Jaime, se ti coñeces algo da intención de voto, a xente generalmente cando vai a poñer o seu voto na súa papeleta na urna non vai a castigar, o que vai é a xogar a expectativa, sobre todo a expectativa. Esta xente pode aportar, en Santiago, especialmente en Santiago e especialmente en eleccións municipais, a xente vai me aportar por os próximos 4 anos isto é o que me convén a mí, a min, o meu barrio, a miña xente, iso é o que vota a xente. Non vai a votar, estou tan cabreada que vou a votar en contra. Iso fan non anquisas, pero a hora de materializar o voto a cousa cambia moito. En Santiago e especialmente... Moi brevemente todos, telegráficamente. En Santiago e especialmente en eleccións municipales produciuse moi a menudo un trasvase de votos entre o Partido Popular e o Partido Socialista chegando ás municipales. Votaban a unha cousa nas xerais e votaban a outra nas municipales. Por unha consideración de cercanía polo que queira. O problema é que neste momento o Partido Socialista parece non ser capaz de recoller o voto indignado, vamos a utilizar a palabra de moda entre os colegas das Mareas, que xenera o Partido Popular. Entón, o problema é que hai un voto conservador, liberal conservador, perdido. Desilusionado, pero perdido. Non ten unha alternativa. Perdido non, é recuperado. Alba Nogueira, telegráficamente. Eu que creo que é moi difícil borrar o que pasou nesta legislatura. É dicir, que temos un grupo maioritariamente non elexido polos cidadáns, condenados por delitos de prevaricación. Temos incluso a semana pasada unha compañía de teatro que gana o Premio Nacional de Teatro e a que Conde Roa votou da cidade de Santiago con unha campaña intensa e ten agora sede nun concello veciño. Temos un goberno popular e diste 5 meses poden arreglar. Porque polas promesas futuras de que van a arreglar a catedral cos millóns do Estado. Bueno, eu convido a ver en que situación está o Instituto dos meus fillos, os accesos ao Instituto dos meus fillos, a seguridade vial no acceso ao Instituto dos meus fillos, ao Cole de Roxos, é dicir que a situación de Monte dos Postes, eu convido a saber cal é a situación desta cidade e que está facendo este goberno por eso, ou incluso hai un señor ao que está perseguindo de forma, con un hostigamento por ter vacas que van a pastar por un camiño rural este concello, mandándolle a Policía Municipal día sí, día non. Eso é gobernar para os cidadáns. A ver, María. Este concello non foi alleo a situación económica, aos recortes e as condicionantes de todo tipo que se plantexaron no país. Este concello non é unha illa dentro dun estado que está prácticamente en quebra e que pode invertir en toda... E para mí unha prioridade é a educación. Bueno, vale, é unha prioridade, pareceme ben. Que afectaron ao concello de
Santiago até que veu Hernández, que entonces ahora aparecen as obras máis señeiras para que ele poda facer as súas respectivas rodas de prensa, volve a estación, volve o túnel, volve non sei que, agora... Bueno, pois a mellor é que estamos saindo da crise, é verdade, e podes albergar expectativas. Sí, pero a min gustaríame comportar claro que non me viñeran a poñer caramelos nas vísperas das campañas electorales e me tratara con unha certa decencia e dignidade desde o primeiro día de ser elegidos alcalde. Estás moi utópico, Xaime Barreiro. Cada vez estou peor. Houve épocas que nin a dignidade cotizaba neste país. Podíamos recuperar unha tradición que implantara o BNG aquí no Concello cando gobernaba, que eran os presupostos participativos. Preguntarlle aos cidadáns en que queren que se gasten os cartos. Pausa para a publicidade, que imos moi mal de tempo, e a volta falamos dun asunto moi serio, a violencia no fútbol, así que facemos un pequeno descanso, cambiamos de rexistro totalmente e imos xa tamén co tema estrela da xornada de hoxe. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos en tempo de tertulia, hoxe na compañía de Alba Nogueira, de Xaime Barreiro e de María Méndez. Quedanos 20 minutos de programa, dous temas importantes, os datos do paro, deixámolo para o final, a ver se temos ocasión de facer, ainda que sexa telegráficamente, unha valoración, e imos falar xa da refrega monumental do domingo, na que faleceu un seareiro do Deportivo da Coruña. A policía está analizando as imaxes desa pelexa para ver se dá cos autores desa agresión que rematou en morte. Nos próximos días temos que ir coñecendo as respostas ás moitas preguntas que nos facemos, por exemplo, se efectivamente eses seareiros quedaran para pegarse. Hoxe dixo o ministro por 2 veces que sí, que foi unha pelexa con cita previa. Se houbo aviso desde Galicia de que ia haber un desplazamento de xente do Riazor Brus, que parece que tamén é o que din os sindicatos. Se algo fallou nese operativo, claramente parece que sí. En fin, moitas preguntas. E logo está a parte dos clubs de fútbol, non? Hoxe anunciaban algunhas medidas para min tibias, as do Deportivo da Coruña non son seareira do fútbol, teño que recoñecelo así, pero bueno, ese peche de gradas en 2 partidos, nas bancadas nas que se sentan o Riazor, tampouco me parece máis que unha medida tibia, algo máis contundente a do Atlético de Madrid expulsando o fronte atlético do Vicente Calderón. Bueno, temos pouco tempo, pero bueno, pido vos a vos que a sensación ou a reflexión que queirades facer, no sentido que queirades, porque hai moitos aspectos que se poden comentar deste suceso, María, tan luctuoso. Bueno, a min pareceme que esta é a primeira morte que hai despois de 16 anos, non? Unha morte violenta pola afición ao fútbol. Por tanto, é importante que dúbeda cabe, é un asunto que habrá que analizar e saber onde están os fallos que poudo haber, pero que en calquer caso tamén estou aí co ministro do Interior a hora de decir que hai que poñer o foco exacto sobre a persoa, que en este caso pareceme que era unha persona con bastantes complicacións de tipo psíquica, en fin, incluso vinculación a algún tipo de dependencia. Pode ocurrir, non me parece que eso sea general en estes momentos no mundo do deporte, e que en calquer caso é unha cuestión xa radicada no resto de Europa, algo habrán feito, e algo haberán feito os partidos importantes, os equipos importantes en España, para que xa non haya este tipo de segmentos pequenos tan violentos. A ver, Xaime, Alba. Alba non comparte nada, absolutamente, non? De reflexión que fai María, digo. Nada, sobre todo porque, vamos a ver, eu non disculpo a violencia no fútbol, pero se unha persona é asesinada, pasa 30 minutos na auga sin que ninguén a socorra e non aparece a Policía Municipal no centro de Madrid, a culpa non é de quen asesinou, nin ainda que fora drogadicto, tuvera antecedentes de violencia de xénero ou formara parte dunha banda perigosa. É dicir, non poden circular polo centro de Madrid durante 1 hora e pico 200 salvajes e que a policía non faga nada. É dicir, a semana pasada se desafiuzaba a 3 persoas en Coruña e había 80 policías convocados para desafiuzar. A que destina os seus medios o ministro do Interior?
porque Santa Teresa, que parece que a quen lle dan a medalla do mérito da Guardia Civil, etc., non disolve a pandas de violentos. As disolve a policía e parece que a delegación do goberno, o Deportivo lle comunicara a delegación de goberno de Galicia, a delegación de goberno de Galicia lle comunicou ao Ministerio. E resulta que hai 200 salvaxes no centro de Madrid almorzando desde as 7 da mañan para esperar para recibir un bus que chega de Galicia armados con barras de ferro e esperamos que non pase nada. Un señor o tiran a auga despois de apalealo e está media hora na auga e non pasa nada. E despois, levamos 16 anos sin a última morte, pero que houve imaxes das pancartas que exhiben no estadio de fútbol aos xiareiros do Atlético de Madrid, con esvásticas, con comentarios fascistas, con comentarios absolutamente agresivos para as mulleres. Vi unha pancarta de 20 por 20 donde había dibuixado un seguidor do Athletic violando a unha muller desnuda, na pancarta, de 20 por 20 no campo de fútbol. Entón, que pasa? O Atlético de Madrid, o presidente se senta enfrente no palco e iso non o ve cada domingo. É un verdadeiro escándalo. O que pasa é que as manifestacións fascistas no fútbol parece que non pasa nada e o mellor ten que ver con que o presidente da Liga de Fútbol é un exmilitante de Fuerza Nueva. Bueno, pois hai moitas cuestións, a ver... Sí, moitas. A ver, Xaime. Eu non teño nin pajolera idea de fútbol, pero estou absolutamente abrallado co feito de que unha pandilla de zánganos, dúas pandillas de zánganos se citen para zumbarse. Non son capaz de chegar tan alá no seu cerebro. Logo vin estes días como as televisións dixeron de todo, pois que é un fenómeno corriente no resto de Europa, é igual. Ningún consolo, é dicir, somos tan estúpidos como os máis estúpidos dos europeos que se xuntan para zumbarse. Bueno, un consuelo terrible. Pero eu creo que a razón de... Eu acordome de que hai moitos anos tivemos unha comisión no Senado para a seguridade nos campos de fútbol, contra a violencia nos campos de fútbol. E entonces, vexo que o deserto moi grande e pódese predicar moito sin molestar a nadie, decíamos que as manifestacións deportivas deberían ir inexorablemente vinculadas a actividades formativas e que eso que se chaman as hinchadas e os aficionados e todas estas cousas e a práctica de deportes nos colexios e as ligas locales deberían ir sempre vinculadas ao ensalzamento do deporte como unha vía de transmisión de formación e non tolerar nunca ningún outro tipo de actividade que parasita o deporte sencillamente por cachondeo, como estas cousas. E eu creo que permitir que os parásitos pudran o deporte o que fai un club como o Atlético de Madrid, por exemplo, por citar un, pero é polo que vin na televisión hoxe, pero parece que os outros tamén, que permiten que estas bandas teñan incluso quioscos de compraventa de recordos nos pasillos do campo de fútbol. Os xogadores do Atlético de Madrid pasearon con bufandas con esvásticas deste grupo cando ganaron a Liga o ano pasado. Iso pasou e o ampara o equipo, porque os xogadores collen a bufanda e a atan a cabeza. Parece que non son os únicos, non? Porque o telediario do canal que non sei cal era sacaba un mapa de España cos puntillos onde había grupos deste tipo, uns de extrema esquerda, outros de extrema dereita, sin este tipo de fascismo se pode falar aínda de o que está ao lado. No Real Madrid algo se ten feito, no Barcelona tamén, non? Que se pode facer, se poden tomar medidas. Entón, o que teñen que facelo, pero, dito todo isto para falar do suceso, o que me deixou aínda máis descolocado é que despois da información sobre isto, o mismo telediario ofrece a información sobre un partido infantil donde os pais, os entrenadores, os alumnos, o obispo local, non sei que, todos tirados no medio do campo, bofetados uns cos outros. Era unha cousa increíble que decías, pero isto é peor que o ébola. É unha enfermedade que te volve estúpido sin solución, non? Eso foi o que me volveu a facer pensar naquela cousa que discutiremos há moitos anos de que se vincula educación, formación, cultura con deporte. O deporte non deixa de ser un exercicio físico parasitable por estúpidos. Que é o que hai aquí, sean quenes sean. María. Bueno, eu creo que é máis unha cuestión de educación, como ben di Xaime, que é unha cuestión de intervención, porque
Gustaríame saber cal sería a deriva do discurso de Alba se realmente houvese unha intervención outro día por parte da policía de 200 persoas que en principio, cando non fan nada, tampouco hai que estar condicionado porque entonces entraríamos en un condicionamento das leis da expresión, da incapacidade de asumir que a xente... En todos os partidos onde hai riscos de violencia, as hinchadas do equipo contrario se conducen con un pasillo de policías adentro do campo e volven a sair. Eu viví unha temporada... Pero nas cidades van libres, non están condicionados por ningún tipo de... Pero as cidades circulan libremente. Eu que viví unha temporada larga en Madrid, como sabedes, houve veces en que coincidín no metro, volvendo para casa, a hora en que salían do partido hinchadas deste tipo. Iban acompañadas con policía no metro. Subíanse 30 tíos e 7 guardias, e os guardias levaban toda a cara a decirte como te rías te doy. O Ministerio do Interior está claramente escurrindo o bulto da súa irresponsabilidade e entón o Ministerio do Interior pensa que só ten que usar a policía para desafiuzar xente ou para perseguir a xente que está defendendo os seus dereitos sociais, sí, pero considera que perseguir a fachas violentos non é a súa misión e hai 15 días reventaron un acto que na sede da Generalitat en Madrid e hai un mes outro e foron fachas violentos e o Ministerio do Interior está pasando de perseguir ese tipo de conductas de forma sistemática. Non coñezco polo miúdo como foi realmente o procedimento, pero que sí estaba claro que non estaba considerado un partido de alto risco, por tanto, eso ten clasificación... Os do outro lado, se asumen a violencia como instrumento, son igual de fachas. O Ministerio do Interior ten que poñer as medidas. E, desde logo, o que non é admisible é que haxa, por exemplo, seareiros do Deportivo, as que no partido que houve en Valladolid lle sacaron bandeiras galegas por decir que a bandeira galega incita a violencia, que ten os seus bemoles, que pasa aquí nos partidos do Obradoiro, e que haxa xente que entra con pancartas monumentais con esvásticas, e que eso non incita a violencia. Algo que causou millóns de mortos en Europa. É un verdadeiro escándalo. Bueno, hai unha lei, hai unha norma no noso país desde o 2007 que proíbe as manifestacións xenófobas, racistas, etc. nos deportes. E como pode estar cada fin de semana? E hai un observatorio que ao mellor non funcionaba tan ben como ten que funcionar, pero que sí existe a norma. Os clubs teñen que tomar en serio que ter aficionados deste tipo é malo para o deporte e ojalá fora peor aínda para o club, pero non sempre tan malo para o club. Xa, pois agardemos que tomen nota e, bueno, do debate que se vai producir seguro estes días, logo deste asunto. Que se tiveran a boca cerradiña... Tamén, sí, hai moitas declaracións moi desafortunadas, non? Moi desafortunadas. Temos moitos exemplos. Bueno, temos pouco tempo, pero a valoración dos datos do paro, xe dicía o presidente do goberno que os datos de novembro demostran que se está gañando a batalla da economía, aínda que isto aínda non se perciba así na rúa, pero creo que sí que sucederá axiña. No conxunto do Estado, lembramos eses datos, novembro rematou con 14.700 desempregados menos, mellor dato nun mes de novembro dende hai 18 anos. En Galicia, a cousa é ben distinta, foi a segunda comunidade na que máis subiu o paro con 4.600 desempregados máis. A ver, comezo polo economista da mesa. Porque as cousas feas. O revés. En Galicia o revés, sí. Por que estas cifras? Eu levo unha temporada sendo moi pouco divertido para vos, porque cada vez que sale unha cifra deste tipo... sempre pasa o matiz, non? Sempre tú dices o matiz. Son cifras e, polo tanto, mira, estes 14.000 empleados son o 0,003% da masa de paro que hai en España. Si queres aplaudo cas orellas, pero tampouco me dan pa tanto aplauso, non? E logo unha boa parte destes contratos, supoño que non cambiaré a súa dinámica con respecto ao que sucedeu nos últimos meses, pois son contratos de distinta naturaleza respecto da súa precariedade e do seu nivel de salario, son moi distintos. Quédanos tanto camiño por recorrer neste tinglao que como si empezando a andar en Roncesvalles empezamos a decir que sabemos as torres da catedral antes de chegar a Pamplona, non? Bueno, máis vale que lle demos camiño a cousa e que é unha cifra boa con respecto aos últimos montón de anos, pois pareceme estupendo. Como me vai a parecer mal unha cousa destas? Pero claro, hai tanto todavía pendiente que é un pouco elegante empezar a facer celebracións cando a nena aínda non botou novio. A ver, profesora Alba Nogueira, a ver. Chamándome así, vou ter que decir... Xa te corto o rollo. Non, eu
Supoño que isto forma parte desa colleita que Feijóo nos anunciaba. Decía que na segunda parte da legislatura íbamos ver a súa colleita e estamos empezando. A colleita. E que el, sabes que pasa? El é da casa do Cizaña, ali nos Peares. Entón, chamanlle así a súa casa. Entón, a casa do Cizaña está dando a súa colleita. 5.000 parados máis, 4.000 afiliados menos á Seguridade Social, o cal indica que hai xente que xa directamente non busca traballo e, digamos, se rinde, e iso, claro, se ve nos 120.000 mozos e mozas que marchan a emigración e que todas coñecemos no noso entorno canta xente acaba a universidade e, ademais, indicaba algunha enquisa estes últimos días, que a grande esperanza dos mozos e mozas en toda España e, desde logo, nos galegos a moita maior medida, me parece que era casi un 50 e moitos % era traballar no estranxeiro. 57, non? Sí, eu sei que era casi un 60%, pero que o 90% deses contratos que houbo en todo o Estado son temporais, 92. En Galicia, solo para dar un dato que viña estes días que se está tratando, claro, supoño que en eses contratos que hai, a pesar de que aquí aumenta o paro, pois contarán eses 100.000 contratos de un día que hai nos Sergas. Entón, ese é o tipo de emprego que está habendo. Claro, se cada un deses contratos dun día que houve neste último ano nos Sergas, que chaman a un enfermeiro, unha enfermeira, a un médico para cubrir unha baixa de un solo día, nos contan dentro da contratación, pois incluso eses 5.000 parados, pois é unha moito maior masa de precarios, moitísimo maior. A ver, María. Bueno, todo ten a súa cara, a súa cruz. Estamos a falar de un mes que generalmente ha sido hostil para a creación do emprego. É moi difícil que neste mes, de feito, dende que comenzou a crise, dende que comezou a ser histórica, creo que só no 2003 creouse traballos no mes de outubro, por tanto, hai que evalualo, no mes de novembro, perdón, hai que evalualo que dende o punto de vista estatal, home, pois non foi un mal mes, aínda que é verdade que non é suficiente, todo o que dixo Jaime estou totalmente de acordo, que é un pequeno camino percorrido. Pero tamén hai que pensar, se botamos un pouquiño máis para atrás do tempo, hai que pensar que no mes anterior, sin embargo, en Galicia creouse máis emprego que no resto de España en proporción, porcentualmente con respecto á poboación. Por tanto, é verdade que non é un bo dato para Galicia, pero tamén hai que reflexionar que nós estamos, según as estadísticas, nun 20% de paro, mentras o resto da población nacional está en un 24%. Por tanto, ainda temos 4 puntos aí diferenciais de ventaxa co que xogamos nós. Pero unha cuarta parte dos que migran son galegos, é dicir, somos o 8% da poboación ou o 7%, e unha cuarta parte dos que migran son galegos. Tamén se pode se nos poñemos a discutir con cifras, parecemos xogadores de póker, non? Cada un saca a súa cifra e busca a volta, por exemplo, si eses 4 puntos de diferencia que hai en Galicia co paro, que en Galicia sigue existindo ainda unha bolsa de paro non declarado, encuberto, que funciona polas grandes conexións que existen entre o sector da construción e o traballo rural, en donde sigue funcionando en moitas partes de Galicia como unha reserva de seguridade para a retirada laboral deste tipo de paro. Entonces, que teñamos o 4% menos de paro non quere decir que teñamos menos xente pasando as canutas. Non debe levarnos a un engaño ese tipo de cifra. Ninguén di que haya xente que non este pasando mal. O que sí é verdad que, dende o punto de vista de creación de emprego, estamos mellor que o resto do país. Eso está claro, eso está constatado. E peor que o resto do mundo, que o resto de Europa. Por tanto, se hai un mes... Pero non é xusto, Jaime, non é xusto entonces facer unha valoración por un mes, entendes? Como se dicindo, é que estamos chegando, claro, é que estamos chegando aquí como se fóramos os últimos en crear... Exactamente, por tanto... Con calma e ver como se definen as tendencias nun plazo medio, non digamos no longo, e digamos, oiga, de todos os xeitos, estamos pechando, o nivel de pérdida de satisfacción do mercado laboral en España e en Galicia é extraordinario. Mira, en Santiago hai unha empresa da que eu non podo facer máis que un comentario, porque non podo facelo, que traballa nun sector anexo á hostelería. Ten 112 traballadores. Todos son traballadores por 4 horas diarias. Todos. O que chamou a atención decir, por que traballa só 4 horas esta empresa, se se dedica a prestar servicios a... todos traballan 9 horas diarias. Os seus contratos son para todos de 4, pero traballan 9.
Bueno, eso é... Sí, e nadie pode decir nada, porque eu pero... non teño ninguna prova que facelo, e os que están aí dentro, porque aínda así, están suficientemente amenazados de inseguridade como para aceptar eso. Bueno, pero... Eso é a foto tamén do noso país, e esos son empleados todos, pero ninguén está a decir que estemos nas mellores das situacións. Outra cousa é decir que podemos estar mellorando pouco a pouco, que é moi diferente. Ahora, que estamos na mellor das situacións, eso no, sería estar fora da realidade, non estamos aquí ninguén fora da realidade. Pero non pidas tanta fe, Tomás, que si non me dejas meter el dedo en tus heridas. Pechamos. Como ves, oxe, Xaime Barreiro? A ver, pechamos, Alba, se queres, 20 segundos, alguna cosa que quedara por dicir? No, eu reiterar no mesmo, decir que a colleita do señor Cizaña é unha colleita moi mala e a situación de precariedade na sociedade e de desánimo e de que a única perspectiva que se ve marchar volvemos a tempos que eu creo que pensábamos superados, pero volvemos aos anos 50. Xaime María, pechamos? Pois pechamos así, se vos parece. Os anos 50, pero con moitísimas máis ventaxas, porque os que saen agora non van como iban nos anos 50, Alba. Non ten nada que ver. Que che conta xente tamén como está. Aí fomos outro día destos. Claro, porque estábamos pechando, digo por iso, porque o tema sei que dá para moito máis. Bueno, agora quedamos falando aquí xa entre nós os catro. Grazas a todos, a Alba, Xaime, a María, un placer. Grazas aos tres, especialmente a María, que hoxe está, recoñezamos, facendo un esforzo. María non pode facultar. Agora xa non, vemos que non. Bueno, a todos grazas por seguirnos. Mañá máis, volvemos agora de sempre para analizar, como sempre, as noticias que deixa a xornada e as reaccións, por suposto, da noticia do día en Santiago, a anunciada dimisión de Mercedes Rosón como concelleira do Partido Socialista. Grazas, que descansen. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis, a nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.